tarare, tarare, tarate, tatare, tarare, taratata. Arroz con bacalao. Veña que vamos, para papá. Como que non, oh? Hai que cantar todos os días un anaquiño nada máis. Moi bons días, familia. Como estamos? Sei eu ben que tes unhas gañas de ver a receita doxi. Estás asubiando xa. Como arroz con bacalao, ese era de Lolita, verdad? Tarateta, o domingo no Porto dicía, pois isto non é domingo, pero vai querer un arroz como unha copa dun pino. Xa te digo agora. Vale, como a copa dun pino e ademais un arroz que neste caso vai con peixe sapo. Ainda que é unha receita que probei, agora direi porque ten un par de cousas, pero non é máis que un arroz, vale? O que sabe facer arroz unha vez, dúas e tres, a cuarta xa é vai como en tarifa plana, como lle digo eu. Vale, pero esta proveino por primeira vez desta maneira, cun pemento que vamos a meter así medio turxente, medio crocante, en Portugal. Por lo tanto, isto é un arroz que chaman de tamboril e luriñas. Peixe sapo de toda a vida, temos aquí unha coliña ben bonita, e o arroz, o de sempre, coller un cereal que sea bo. Facer un rustrido ben rustrido, neste caso, que teña as súas cousiñas, que teña o seu mimo, o seu carameliño, estas cousas que falamos sempre, e despois un bo caldo, vale? Neste caso, por favor, un caldo de peixe, por suposto, e hai moitas veces que suma tamén un caldo de jaliña con unhas cabeciñas duns lagostinos, calquer cousa tamén valería perfectamente para potenciar o sabor por outra parte. Pero, mira, vamos a mirar os 4 ingredientes que nos quedan e empezamos a facer un arroz cos 4 trucos de sempre, repasando e dicindo como son as cousas. Mirade, o caldiño de peixe, por aquí. Temos as luriñas, limpiñas, brillantes, que me parece un espello. Temos por aquí ese tamboril, ese peixe sapo, vale? Unha coliña que nos va a pasar despois unhas anacadas e que vayan perfectas. Un pouco de viño branco. Temos pemento verde e vermello, temos uns tomatiños para relar en vivo e que vayan tamén por aí. Allo, pemento, vale, que pode ser un toque picante ou agridoce ou afumado, tamén valería. Un pouco, neste caso, de pulpa de pemento choriceiro. Despois temos o arroz, como non, un pouco de cebola, e aquí como escondido, pero ben protagonista tamén para ese rustrido, un allo porro. E veña que vamos cun arrociño dos nosos. Nesta casa, moito gusta o arroz. Moi bons días, Lidia, como estás? Iván. E ti que, o arroz? A min gusta. Hai algún sitio onde non guste o arroz? Bueno, hai xente que di que lle estriñe moito, que xa che preguntarei se é astringente ou non, se é verdad que fan esas cousas, tal. E hai xente que non lle gusta o arroz. Conozco pouca, Hai xente maior. Vale. Hai moita xente maior que non é de arroz e de pasta, é máis de pataca. Bueno, eso 100%. Non desfruta moito do arroz. E de pasta, eu non sei, meu pai, por exemplo, de verdad que era pataqueiro. Pataqueiro, pero traballou unha tempada en Alemania. Eu creo que en Alemania, cando a pataca non era tan bonita, pois colleu un feixe de pasta e cociñaba. E cando estás soliño, traballas moito, estás así, el dicía, como lle chamaban? Non é a cabana só, como lle chamaban os... Non me sai o nome agora dos... Dame igual, porque senón vou estar aquí... Se non das máis pistas, complicado. Estar aquí, onde vivía a xente. Onde vivía a xente, saime como da mili... Da igual, olvídate. Haime acordar dentro un anaco. Bueno, vivían todos os compañeros de traballo. Meu pai traballaba nunha fundición, traballou nunha fundición moito tempo, uns 8 anos, ali en Alemania. E traballaban, claro, evidentemente, pois había como sitios nos que habitacións e tiñan unha pequena cociña cada un. Entonces, bueno, os barracós, que non me ve... Mira, que xa xo dixen, oye, vivían nun barracón destes onde vivía moitísimo galego, moitísimo inmigrante naquel entonces, algún coñecíase, fixo grandes amigos, de feito, que isto pasa moito. Ti na casa agora mesmo estás dicindo, eso pasou a min. Canta xente se foi a Alemania, a Suiza, ou a Argentina, a Venezuela. Que galego non ten familia fora. Que galego non ten familia fora. E fixo tamén as súas amizades, ao final, no traballo, vale? Ti deixas aquí a túa familia, ollo, a min pónseme un pouco a pel de jaliña, porque deixas a familia, vas moitas veces buscando carto, buscando para comer, porque non é tal, que agora empeza a pasar outra vez un pouco, que as novas xuventudes, pero naquela, había entre guerras, era esta historia, que agora tamén volvemos con estas movidas que non me gusta nada, non me gusta meterme en politiqueo, pero das guerras sigo sin entender moi ben como vai o conto, macho, o sea, non o entendo de verdad, pero iban para ali e facían amigos entre eles. No meu caso, por exemplo, o meu tío Chuchito casou ca miña madriña, que é irmá do meu pai,
Estás flipando aí a punta, que máis, vaya árbore que che vou sacar sinalóxico. Era un amigo que era debuxante, non tiña nada que ver, de outra parte, pois imagínate, a 2 horas en coche, non se coñecían de nada, pero coñeceronse en Alemania e hoxe, en día, vale, eran íntimos amigos. O sea, auténtico é isto. E facía, ben a historia, facía moitísima pasta. E cando chegou a casa, outra vez dicía a miña nai, cando coñecí non sabía facer nada, pero facía uns espaguetis boloñesa que flipabas. Bueno, tamén se non sabemos facer uns espaguetis, a ver que facer. Epa, hai trucos para todos. Un día deste vaste poñerte a facer uns espaguetis boloñesa, a ver como faz. Bueno, xa o sei, ti cociñar tamén se che dá. Mira, unha cousa, vou facer un arrociño, vale? Neste caso, o arrociño vai levar unhas luriñas, polo tanto, imos o primeiro de todo, porque non me gusta nada pasar a cocción da luriña. Xa falamos máis veces, non? Pero é verdad que se nos pasamos de cocción queda como correosa, gomosa. Temos que despois cocela moito tempo para que vai ao seu sitio. Polo tanto, nós, con lume aí perfectamente, imos collelas por aquí, imos darlle unha rustridiña inicial, despois metémoslle xa esta auténtica ceboliña que vou poñer por aquí e tirámolo. Pero vou facer unha cousa, antes de nada, vou coller un pouco de papel, vale? E vou facer o seguinte, que se calas ben, porque senón, xa non é a primeira vez que vos lo digo, vale, ao final é peixe, veñen lavadiñas, veñen tal, pero sí, pero saltan que non vexas no aceitiño que quero ben quente, vale? Polo tanto, imos facer o seguinte, imos poñerlos por aquí un segundo, vale? E que sequen de contado. E mentres, vale, vouche contar unha historia do arroz. O arroz, a ver, hai moita xente que lle colle o truco, salle ben, pero hai outra xente que di, nunca me sai o arroz ben. Nunca me sai o arroz ben. Por favor, a toda esa xente que di que o arroz non lle sai ben, que pille nota hoxe. Porque isto é matemáticas. Vale, único, incluso co reloxo, que moita xente a veces di, pero que sabe facer un arroz non precisa reloxo. Bueno, pois o que non o sabe facer, se quer un reloxo tampouco pasa nada. Hai que coñecer como fai o noso arroz, vale? Entón, o arroz que emprego, que cada un coce dunha maneira diferente, este son uns 15-16 minutos para que quede caldosiño e despois o repouso, vale? Pois vimos poñer as cousas no seu sitio. E non sitio. será que non lle sabe ben tamén por como poñan o lume, non? Sin moi alto, moi pequeno... Bueno, sabes o que pasa? Que si se evapora auga demais. Eso é certo, porque aí está afiando ben a nosa lidia, porque pasa que, por exemplo, se eu estou fora, pillo con leña, a xente da mítica paella, a xente pon leña, eu teño lume, o outro ten outra cousa. En este caso, pareceme importante, vale, deixame pasar isto por aquí, cólleme a táboa branca, por favor. É importante, sí, saber que o efecto de evaporación, depende da intensidade do lume, ten bastante que ver. Pero eu creo que se tes un caldiño e vas mollando aos poucos, vas mirando como vai, e tes o punto máis ou menos, se che vai un pouco, evapora un pouco máis de caldo, métete un pouco máis e xa está. Evidentemente, se non temos controlado o arroz que temos e non está no mesmo sitio, como di Lidia, de repente, estamos nun sitio no que hai máis vento, hai menos forza de lume e calquer cousa, poden cambiar, pero é igual que cando faz un pastel, penso eu, cando faz un pasteliño como se chama, nun forno da túa casa e cando vas a casa da túa madriña e falo pastel. Por eso, quero dicir que máis que o tempo hai que ir mirando, non? Porque hai outras condicións que poden alterar o tempo, non? Sempre falamos nos biscoitos, bueno, si que a repostería o mellor é máis como precisa, un pouco máis precisa. Pero sempre imos mirando porque cada forno funciona diferente e o mellor digo eu que moita xente ao arroz non lle sae tamén non só porque miran o tempo, pero non miran o lume, si empregan lume máis alto ou máis baixo. Pois entón vou a corrixir un pouco as miñas palabras e vou a coller as de Lidia. Sí, evidentemente sí. É máis que importante ter as condicións necesarias e controladas. É igual que vos digo que un forno, moitas veces, o teu non igual co meu, o lume é exactamente o mesmo. De feito, no arroz, Lidia, falan tamén de que se faz un arroz a certa temperatura, a auga ferve dunha forma diferente, evapora dunha forma diferente e tamén se nota na cantidade. O recipiente, a tarteira ou a tixola, non? Hai algunhas que conservan moito mellor o calor, ou que distribuen o calor diferente, non? Exacto, carambas, pero ti estás moi posta. A meu como? Ora, sí, pero estás posta, é que é verdade, o que estás dicindo é unha verdade como o mundo, xa cho digo eu agora. Pois eu neste caso, son dos que digo que o arroz hai que sentilo, non? Pero se non o sintes, se non che dá ben, tens que apuntar as cousas como cando faz un bizcoito. Vale, non me sale ben, pois mira, salta. Sí, eso porque saltan, pero eso xa non é polo líquido,
Eso é porque se van poñendo, mira esa cortiña. E van a estar aquí un minuto, O digo, porque a xente é como que precisa datos como moi precisos, a xente que non cociña. Normalmente pide datos moi precisos. Bueno, pero dime canta temperatura, dime canto tempo. Exactamente. Eu entendo que isto é máis ir mirando, sabendo a que textura ten que ter, tal. Entendes ben, porque é tal cual así. Ti non podes facer... Eu non podo dar un termo exacto de líquido, por exemplo, porque o teu arroz non é o mesmo que a min. Incluso, na mesma marca, Lidia, na mesma marca, de repente, colles e diste, bueno, pois hoxe tal, é unha... vende un ano ou outro, está máis deshidratado e tal, e traballa de forma diferente. A mesma marca, o mesmo arroz, a mesma historia, a mesma variedade. Que, de feito, moitas veces falamos da variedade, neste caso é unha variedade de arroz redondiño, no que ten bastante amilasa, polo tanto, vai me facer un arroz caldoxiño ben xeitoso, vale? Importante saber tamén destas cousas. Pero o que digo, se ti empregas un arroz, como sempre dicimos, dunha maneira, vale, o arroz, máis ou menos, empezas a collerlle o truquiño, vai ir perfectamente con iso. Vale, mira como vai saltando todo. E iso que fixemos as súas cousas. A veces me poño moi cochan, e xa, mira, cando empeza a saltar a tixola, a xente de pensar que os cociñeros non teño mal acostumada a xente, manchome ben pouco, Antes, cando empecé a coñecer aquí con vos, igual estaba un pouco máis nervioso, pero era como xa me sentou na casa, manchome pouco. Entonces, cando me mancho unha pingueira de aceite, dan pensar que estos son así, vou unha como de Matrix, esquivándoas, xa están. Mira como está poñendo un mandilón. Veña, isto, baixámoslle un pouco o Sabes nome, onde se come empezamos ca cebola. Onde se come moito arroz? Onde? Nos xinacios. Bueno, no xinasio non. Vale. Bueno, hai xente que le dá tupper. Ibacho dicir. Sí. Pero digo a xente que vai ao xinasio, non? É un mundo onde se consume moito arroz. É un mundo que se come moito arroz, sí. Pode ser nicho de mercado para os que comercializan arroz. Pero mira, eu xa teño feito así algunha argallada coa xente do xinasio. E vouche dicir o porqué. Porque no xinasio comen arroz branco sempre. Arroz branco, arroz peituga de polo. Cambia un pouco, que bonito que é comer diferentes sabores, como que non? Xusto quería comentar un pouco eso, mitos da alimentación no mundo deportivo, porque, hombre, o arroz ten unha función, pois, por exemplo, se facemos un deporte de resistencia, pois, para encher eses depósitos de glucóxeno. Vale, como se fora pasta, non? Pero pode ser en outros alimentos, que pasa así que é certo que o arroz é fácil de digerir, se ti vas a facer unha maratón, pois queremos que este a digestión feita, non? Pero non son os do maratón os que comen eso, Vouche dicir unha cousa. Aí, xustamente. Ten un sentido tamén, xente que normalmente quere gañar musculatura, arroz con polo. Vale, ten un sentido? Volumen, musculatura, poñerse como un auténtico mazaroco, Veña, dalle aí. Ten un sentido. Ten que ser o arroz exactamente? Non, temos 1000 alimentos que aportan exactamente o mesmo que arroz. Pode ser a pasta, pode ser a pataca, pode ser o boniato, pode ser 1000 cousas. E o tema do polo exactamente igual, non ten por que ser polo. Pode ser rape, ou pode ser liñas, pode ser... Sabes que comen moito tamén? Atún. E de feito, hubo unha tempada, eu traballei nun xinasio, o sea, que sei perfectamente o que fala, se vexo a xente que está como medio obsesionada tamén co tema do volumen, que as obsesións, mira, sempre digo o mesmo, pouco de moito moi ben, pero moito de pouco non, o sea, sempre vai o mesmo, non comas moito dunha cousa, non fagas moito unha cousa, cando todo se pon por riba da media, non hai algo empeza a fallar, e a xente empezou a ver unha moda das latas de polo. Eu vi a xente como atún do polo enlatado, que non teño nada contra ele, pero se comes todos os días, 5 días da semana, 6, 7, que entrenaban os 7, descanso xe perna, mañá non sei que, bueno, non hai historia. Pois eso, eu creo que non tal. Pero contanos un pouco, entón, sobre esa historia, dime. Incluso para gañar musculatura hai dúas cousas que están sobrevaloradas. Bueno, unha, o tema das proteínas. Precisase máis proteínas que a media alguén que quere aumentar musculatura? Sí. Pero non necesariamente ten que ser en forma de batidos. Batidos poden ser útiles porque é algo cómodo de tomar, pero na maioría dos casos de xente que intenta aumentar musculatura, os requerimentos de proteínas xa para aumentar musculatura cúbrense fácil ca comida. Moita xente pensa que é o batido que lle fai aumentar a musculatura, e o que pode aumentar a musculatura, aparte de un entrenamento axeitado, obviamente, tes que comer un aporte enerxético suficiente. E vexo que o erro máis habitual é non chegar a ese aporte enerxético suficiente. Non é un tema de tomar máis proteínas, sino que, claro, comezan a comer como dun xeito nutricionalmente máis interesante e comezan a reducir grasas, comezan a reducir alimentos ricos en hidratos de carbono e ao final non chegan a cubrir esa enerxía
que precisan para que se produza esa Necesaria nova para aumentar a musculatura. Non chegan a ese mínimo. Vamos, que non é só proteína. Exacto. É que, non, que como a proteína xa construo o músculo. Non, a proteína é necesaria por eses ladrillos, pero os ladrillos hai que movelos. Exacto. A enerxía, non? Comemos, por exemplo, o arroz, cómeno o que ti dicías, fervido, xa non ten grasa, a peituga a prancha non ten grasa. Ao final, moita xente acaba comendo menos enerxía da que comía antes. Vale, mira, e non eso, chegan. sei o que dis. Vale, que pasa? Que cando comen... Por iso tamén meten o arroz, Porque despois hai unha cousa, non digo que non saiban, vasme, por favor, facendo unha historia, simplemente. Esos tomatiños, vou che deixar aquí un coitelo, e mentre vamos falando, podemos ir facendo tamén eso, que imos relar. Teño aquí un relador, mira, isto para ti. Mira, a min pásame que eu encontrei con moita xente... Déxame o coitelo para Vale, este para ti, veña. Pásame con moita xente que facía unha historia, collo cunco, collo que queiras por aí. Facía o seguinte, non? De repente quería gañar volumen, porque isto tampouco entendí moi ben. Cando queres gañar, eu quero volumen limpo, non? Eu quero tal. Hai xente que tamén engordaba, como que de repente hai como unhas teimas como que eu revolucionadas un pouco, eu creo que son dos anos 80, de cando houve ese boom de Arnold Schwarzenegger que todo o mundo coñecemos, de Terminator, unha cousa e outra, ata logo rapariga, o deica logo rapariga, que dicía, entón, sí que é certo que se colleron unha serie de costumes e que hai xente que se queda aí anclada e que fai, pois, bueno, pois eu como polo, atún, arroz, e fago esta historia tal e de repente vou gañar volumen. Mira, hai moitísima xente que só se chama fitness natural, que come de todo, que come de absolutamente de todo, e gana volumen igual, entón, non son uns extraterrestres, son xente que fai exactamente as cousas, pois igual moito mellor a nivel nutrientes, como está dicindo aquí agora a nosa compañeira Lidia, e as cousas poden ir mellor. Nos o que dicemos poderían sempre... comer un arroz con luriñas, perfectamente. Non ten que ser arroz fervido e peituga de pola plancha. Escoita. Isto xa o dixen unha vez que cando me metí algunha vez cos do gimnasio, que eu métome de forma totalmente amorosa. E Lidia tamén. Non todos son, estamos xeneralizando. Por suposto, pero para mí o importante é dicir o que imos dicir agora. Se ti comes un arroz con atún e cambias o arroz con atún por un arroz con luriñas como doxe e un pouco de peixe sapo, vas flipar. Eso xa xo digo eu tamén. Pero vas flipar. Mira o que fago eu aquí. Flipar igual que agora temos isto, vou subir un pouco o lume. Mirade que rapidamente toda esa costra que me deixou tamén a luriña xa a teño na miña cebola. Entón, agora o seguinte é ben fácil. A miolar cando digo amiolar, digo esnaquizar, digo picar ben, porque a xente dice, pero este inventa, sí, invento palabras. Nos está chegado, nos aprendemos de cociña, tamén inventamos palabras. Bueno, ti tamén es das miñas de vez en cando. Falei en plural. No, ti tamén es das miñas, por eso cho digo. Porque, bueno, hai que di que cando te xuntas moito a xente vas collendo teimas. Eu creo que xa pasei esa de inventar palabras. Pero mira, a min paréceme que o que vos dicía antes, unha das cousas importantes dun arroz, isto apuntado que vos dixen, que empezamos tamén ca receita. Agora necesita un pouco de tempo isto. E cando digo tempo, o seu lume, que vai atostando, ir mirando se nos queima demais, ter un chisquiño de viño branco que eu teño por aquí, mirade, cando empezo a ver que, por exemplo, colle un pouquichiño de calorciño e vai collendo un toque tostado, corto un pouco da súa cocción con un pouco de viño. Valería auga? Valería o caldo? Valería. Vale, por se acaso alguén me di agora, non, mira, non quero meter viño polo tema do alcohol que falamos, non pasaría absolutamente nada, vale? Entón, nós imos ir metendo por aquí. Como xa a cebola collou a primeira traballada, hoxe o que vos dicía, unha das cousas diferentes que fago é que ese pemento vou ir cortando, vale, en anacos pequeniños, pero vouno a saltear de forma diferente, vouno a tatemar, que lle chaman, e darlle un toques tostadillos para meter de último e que quede un pouco máis enteiro e que non me faga a propia salsumada do noso rustrido, porque para eso xa vou ter o tomate que me acaba de relar Lidia aí. Así que mirad o que estou facendo aquí, acabando xa nesta historia, e mirade como vai ir aí. Mirade. Collo un chisco de sal, vale? Que isto pa todos. Os do gimnasio, collede esta receita. Os da casa, esta receita. Mariñeiros, esta receita. Os que sodes de Cortello, esta receita tamén. Xa veredes como vos gusta. Como que non? E agora, cando está bailando as primeiras verduras, vale, colleme un allo, que son grandes como un día sen pan. Vale, este allo, un simplemente así, doulle unha traballada e vou no meter tamén. Mentres, eso é, como teño lume un pouco arriba para que se vaya tostando ben, e tamén facemos o seguinte, que é que vayan collendo esos toques caramelos, vale? Acaramelando, como digo eu, baixamos o lume e botamos o viño enteiro, porque a humedade seguinte xa vai ser a do tomate, vale? Suficiente, deixo por aí. Mirade, o alliño,
collémolo así, picámolo perfectamente. Vou meter un pouco de pemento en pó tamén, pero xusto ao final, porque así controlo tamén a súa cocción. Falamos moitas veces deso, pero non hai nada peor que un pouco de allo queimado ou de pemento en pó queimado. Eso sabe que rabea, mal, moi mal. Vale, e se ten algunha falta, así. Veña, aí temos. Mira como se vai facendo toda a historia, aí vai. Entón, a ver, ti, gusta o arroz, que me dixeches, pero se teño que falar, porque o arroz, sabes o que xunto moito? Xunto arroz moito a campo, a fin de semana, a domingo, a xente, a ter unha casa, incluso ter unha barbacoa e facer un pouco unha costeriña de cocho, unha historia tal, e facer un pouco de arrociño pa xente. Ti, cando te xuntas, que facedes vos, así nas vosas sustanzas de campo galego? Mira, non tanto, sí que meu pai sí, porque é moi de facer paella cando hai moita xente a comer, é un prato que se somos 20, pois unha temos a grande esta, sí. Pero para min o arroz non ten ese significado, para min o contrario, nos na casa temos unha arroceira, e o arroz é algo de cada día. De día a día, non? Sí, pero, o sea, comes bastante arroz en plan tamén para acompañar como acompañante, con esas legumes normalmente, verdad? Sí. É algo de batalla, non? Nas xuntanzas, bueno, sobre todo eso, si é familiares, o fideuá ou paella. Fideuá, creo que dixeras isto xa. Polo tema da paelleira grande. Enorme, gigante, práctico, económico, final, para darlle de comer a moita xente, pero ao final tamén un prato económico. E hai que miralo, que a economía mirámola todos, pero o segundo, aí estamos, veña, temos lume de abondo. Son elaboracións que normalmente gustan a casi todos os convidados. Totalmente, porque é o que che digo, cando ti empezas a tal, estes colleita, sobre todo porque é unha cousa que se pode facer fora, que poden comer entre todos como ti, que van todos, se collen na súa ración esa tal, e mola moitísimo. Pero hai outra xente que colle outras costumes, por eso decía, eu sempre pregunto, porque digo, mira, eu pois sacar hoxe nós, que non falte nunca un criolliño tampouco. Inda que faga o arroz, uns criollos así por outro lado, inda que metas nunha brasa, ou nunha berza, ou nun pouco de papel de aluminio, metemos no lume, eso queda, macho, despois comelo con un chisquiño de pan, se quedas un pouco, se quedou o arroz un pouco así como escaso, que somos de comer a miña pandilla que flipas. Tamén depende no verano, no inverno, claro. Home, sí, claro, eso tamén é certo. Cocido, no inverno cocido. Estaba pensando no cocido, pero cocido, pois ao final somos moitos a comer tamén unha versión que pode ser máis cara que facer un plato, uns callos, por exemplo, non? Son máis económicos. Nos no inverno cocido e tira que vai. Colleme o caldo ese, veña, vamos a facer o seguinte. Agora, como vos dixen, un pouco de mimo, que vai arrustrindo isto, vamos quecendo tamén o noso caldo, sabemos que cando poñemos o arroz, o caldo ten que estar sempre quente cando metamos para que empece a ferver de seguido, así que imos facendo nesta historia, e eu, mentras isto se pocha ben, se rustre, e mentras esa historia se vai quecendo, vou coller os pementos e vou nos ir cortando pouquiño a pouco para nun último momento darlle unha rustrida e meteros tamén aquí. Así que dádeme un anaquiño de nada, un chisquilichasqui, vou cortando verdura e mirando nestas potas e volvemos de contado, veña. O cocido si é. Que tes aí? Mira a marmelada que teño aquí, mira, Un pouquichiño de tempo e temos todo listo. Isto, apagámolo. Mira, cando vos dicía o tema do tatemado, de queimar un pouco ese pemento, é tostalo hasta que colla, a ver se o podes ver aí, eses tons medio... Eso que me gusta a mí. Vale, eso, medio... Aí, os mexicanos tiñen tatemado, como cando faz a grella. Tal cual, ben, xa está, como se faz a grella, non se pode explicar mellor. Ese rollo que tal, hai xente que di facelos ao lume directamente, non? Vale, isto pa aquí, que ruxa un pouco. E agora, que fixemos nós? Vale, evidentemente, por un lado fixemos ese rustrido para que cada cunha marmelada, para que dé a sustancia de verdad. Metemos o pemento, vale, mailo chouriceiro, a polpa. Ben, por outro lado, fixemos eses pementos que teñen ese tatemado, ese queimado, ese lume, esa grella, dame igual como lle queras contar, para que dé ese toque de sabor. E, ademais, quedan máis enteiros, vale? Entón, de repente, se me pasas o arroz, a ver se non trebello moito, botámoslle ese arrociño. Mirade. E agora a xente aquí, ese arroz, ates que estás... Mira, nos caldosos, nestas historias, eu xa aprendín a que se das unha volta, e inda que non lle deras, se lle metes o caldo xa directo, vai exactamente igual. Se o arroz é un pouco decente, e se tes un pouco de mau, aquí non hai moito máis que facer. Mirade. Un apunte que olvidei de decir antes. Non é canta máis proteína mellor
no ámbito de gañar musculatura. Temos un tope a Sí. partir do cal, se tomamos máis proteína, non se xera máis musculatura. Vale. Digo porque moita xente pensa máis proteína, máis musculatura. Repito, hai que asegurar un aporte enerxético comendo grasas suficientes e hidratos de carbono suficientes. Vale, vale, o sea, ao final, casi sempre o mesmo, a mesma retaíla, comer ben, comer de todo. É suficiente. É suficiente. Veña, pois xa está, aí o temos. Mirade, cando temos un caldo ben quentiño, xa xa empeza a ferver de contado, Isto que temos que tamén ter un pouco en conta. Agora, imos remexer un pouquichiño ese arroz. E eu podo ir botando aos poucos ese caldo. Mais ou menos teño, como sempre vos digo, calculado. Pero, normalmente, boto un pouquiño caldo de máis polo que poda suceder. Porque chega un último imprevisto a casa, porque preciso que quede un pouco máis caldoso, para que hai un pouco máis. Mirade iso que se está a ver, así un pouco como tostadiño, eso é perfecto que estamos a buscar porque dá moitísimo sabor. Polo de agora, o único que temos que facer nós é empezar a traballar un pouco co tema do sal. Por agora pouco o empregamos, vale? O caldiño normalmente sabedes que fago sen sal, vou probando e sabemos tamén que nestes 15 minutos que ora preciso arroz, os primeiros minutos sempre dándolle ben de movimento, que fai que tamén o arroz non se pegue no fondo e móvase de forma que este perfectamente ubicado no cu da nosa pota e vou probar. Cuidado, non te queimes. Os cociñeiros nunca nos queimamos con estas historias. Non sei por qué, pero é verdad. Chisquiño de sal dentro de 10 minutos volvo a mirar. E agora o que fago, mirade, é coller o meu tamboril, vale? O meu peixe sapo, e telo por aquí. Aquí a partir de agora podemos facer o que nos dé absolutamente a gana. Eu voulle meter un pouco de sal e pementa a última hora, pero sempre sabemos o de sempre, que eu, como xa teño rustrido as miñas luriñas, vale, Lidia? O arroz, sei que son uns 15 minutos máis ou menos un pouco de repouso, nos últimos 2 é cando lle vou meter 2, e co repouso. exactamente, eso que está feito e isto que non é máis que preciso. Hai xente que o pasa na prancha, hai xente o que che dé a gana. Eu, neste caso, vou facer, mirade, uns filetiños así, ben bonitos. Mirade como vai ir quedando. Neste caso, van darme unha textura bastante maravillosa e vou facer que todo este peixe, neste caso, toda esa textura, porque sabemos que o tamboril co peixe sapo é un peixe carnoso, verdad? É ben bonito, quede aí despois para ir remexendo. Que queres tacos? Tacos me valen. Que queres outra cousa me vale. Eso sí, dándolle ese toqueciño de sal e ese toqueciño de pementa para na últimos intres metelo aí. Despois xa acompañar como queira, eso sí, ganas de roer porque isto é o auténtico arroz do Estáchemo. Veña que nos vemos en nada. Chisquilichasqui. Hoxe cociñamos arroz de peixe sapo con luriñas. Comezamos rustrindo as luriñas nun chisco de aceite para reservar. E de seguido, engadir a cebola, o porro e o allo, rustrindo uns minutos para incorporar o viño branco, deixando que evapore o alcohol e botar os tomates relados, cociñando ata o punto perfecto. E logo, engadir o pemento chouriceiro e o pemento en pó, remexendo o conxunto ata integralo todo. Mentres, cortamos os pementos para tostar nun wok uns minutos e incorporalos ao noso rustrido, xunto co arroz, para ir botando o caldo quente aos poucos, ao mesmo tempo que salpementamos e cortamos o peixe sapo en anacos, para nos últimos intres engadilo ao noso arroz xunto coas luriñas e que comece a papatoria. Non sei se estará mellor que a que comín en Portugal. Mira o que che digo. Para levar ao xinasio. No Menudo arroz. No xinasio tamén valería, No tupper, claro. Teño que ver o tipo así todo musculado con esta tremenda de tixola Como dicindo non, claro. a vivir. Home, non. Como que non? A vivir, como facemos sempre, no Estáchemo. Un chisquiño de caldo, un pouquiño de arroz. Neste caso, incluso tatexamos ou tatemamos, non tatexar, o noso pemento, o rustrido de sempre e moitísimo amor. Para coroar, cunhas luriñas e un pouco de peixe sapo e flipar co arroz meloso do Estáchemo. Auriño! Pois está ben bo. Ai, Dios mío, do gimnasio va a flipar.